como aparecestes aquí a 550 ou 600 kilómetros de Piloña, non? Pois chegamos a Alpiarsa invitados por unha directiva da coral da SFA 1º de decembro, que nos topou en internet despois de estar buscando a varias corales por España adiante. Topou unha que se chamaba Polifónica de Piloño. Chamou, contestamos, chegamos a acordos e aquí estamos. E o Coral Polifónico de Piloño de Vila de Cruz, Espanha, dirigido pelo maestro Henrique Otero. Agradecemos a presença de todos. Adiós.
quilómetros máis grandes que fixéramos fora a Pontedeume e a Porriño. E agora xa nos pasamos de voltas. Que non está mal para un coro formado por xente non profesional que Sí. fai isto por amor ao arte, non? É que ensaiades, dixeronme 2 días. 2 días. Temos ensaios 2 días e horas intempestivas. O noso traballo é de 10 a 12. Ás veces o director non se cansa e sigue hasta as 12 a cuarto. 10 a 12 Así pero xa empezan a cansar. da noite. Da noite. Claro. Os venres e os sábados. Sí, sí, sí. É unha boa hora tamén porque a xente xa fixo as labouras toda da casa, Sí, sí. a liberdade absoluta. Chama a atención a min, xa outras veces me ten parecido, o feito de que haxa bastante chavalada, non? Iso é unha cousa que non se dá en todos os coros. Porque a maioría son... Son rapaces ahora mesmo andan Sí. nos 17, van hai unha 16. Hai unha rapaza de 16 anos e despois hai uns rapaces de 20, 19. Sí, sí. Aí, bueno, pois unha é a miña filla que, bueno, pouco a pouco vai involucrada. Depois outra rapaza que é dos 16 anos, Belén, e resulta que veu un día a pedir permiso ao pai para ver se ela podía vir. Era ela quen solicitou na súa casa. Entrou ela, entrou o pai, a semana seguinte veu a nai e ao pouco tempo o irmão. Están os 4. Os 4. Sí, E están felices, encantados. E os outros rapaces son que tuveron un bo profesor no Instituto de Cruces que lle daba música en segundo de bachiller, e o que facía o profesor era non lle daba textos, fixeron un coro. Gustoulle, e o coro que máis lle apeteceu da Redonda foi o de Piloño, e aí están, pediron permiso e aí están como a clavos. Sí, porque de Piloño non son todos, hai moitos, pero... No, bueno, de Piloño son a gran maioría. Ou están vinculados, ou naceron en Sí, Piloño... pero bueno, hai algún que non ten nada que ver con Piloño, de Camanzo, de Brandomés, e de Carbia. Eso non ten nada que ver con Piloño prácticamente, pero sin embargo, pues aí están. E agora próximos eventos? Os próximos eventos temos o 25, cantaremos na residencia da terceira edade en Cruces, e o 28 teremos o noso certamen. Temos invitados á coral de Camanzo, á coral de Cumeiro e á coral de Torneiros, a de Porriño. E aproveito tamén e digo, estrenaremos unha habanera con letra de un irmão meu, Pablo Viz, e a música que compuxen eu. Pois nada, a seguir tirando do carro que o tes aí... Eso é o máis bonito deste traballo, que a xente é moi fácil de conducir. Poñen todo o seu interés en facer a música o máis bonita e intentan facer o que ti lle pides. E hai que reconocer que, inda que hai faltas a veces nos ensaios, teñen moita ansia por estar. Boas tardes a todos. Primeiro dar as gracias ao Orfeón da SFA 1 de decembro por invitarnos a este maravilloso concerto. Saudar tamén aos compañeros do Orfeao Agás Mamonín e dicirvos que todos fixeron música do Natal solo, e nós estamos facendo tamén un poquinho de música popular de polo mundo. Agora imos a cantar unha canción popular galega que se chama Terra Negra. Amen.
Y café, buen provecho.
contamos poder leválos ahora nos alá eles a dar un concerto en Vila de Cruces. Xa non sería en Piloño, este sería en Vila de Cruces porque hai unhas axudas do Concello, e entón imos a crear ali un certamen de corais. Ben, agora xa rematamos que o villancico creo que máis popular en España, Noche de Paz. Chamava aqui o Sr. Presidente da Câmara Municipal de Alteasa, Dr. Mário Pereira, os Srs. Vereadores Carlos Jorge Pereira e João Pedro Arraiolos e o Presidente da SFA, Mário João Pereira. Vamos fazer só uma troca de lembranças mais pessoal, portanto, aos coros, e depois no convite já falamos do resto.
Os primeiros violinos começam já a melodia. Os segundos, ao lado, completam bem a sinfonia. Sopranos. Os primeiros violinos começam já a melodia. Os segundos, ao lado, completam bem a sinfonia. Sopranos. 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 Contralto! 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 Não, mas é de uma palavra para frente, para falar muito atrás. É uma palavra para frente, falar muito atrás. Então, sopranos. Os primeiros violinos começam já a melodia. Os segundos, ao lado, completam bem a sinfonia. Os contraltos. O clarinete faz do lado. Contralto. O clarinete faz do lado. O clarinete faz do lado. Os primeiros violinos começam já a melodia. Os segundos, ao lado, completam bem a sinfonia. Os primeiros violinos fazem do lado. Os clarinetes ao clarinete fazem bem a sinfonia. E quando aos timbalos só fazem dois sons, sol, do, sol, pom, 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 baixos. E quando aos timbalos só fazem dois sons, sol, do, sol, pom, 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 pom. Os violinos começam já a melodia. Os segundos, ao lado, completam bem a sinfonia. Os primeiros violinos só fazem dois sons, sol, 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 pom, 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 pom. E primeiros violinos começam já a melodia. Os clarinetes ao clarinete fazem bem a sinfonia. os trompetes protestam, ratatatatata, ratatatatata. Os trompetes protestam, ratatatatata, ratatatatata. De nós! Os trompetes protestam, ratatatatata, ratatatatata. Os trompetes protestam, ratatatatata, ratatatatata. Os trompeiros